tenemos con nosotros a 100 litros metro cuadrado, ¿no? Realmente para nosotros es un placer cuando podemos traer toda una disciplina. En su caso yo creo que son más de una disciplina, no son estrictamente diseñadores industriales, no son estrictamente diseñadores gráficos, yo creo que son un poco de todo, ¿no? Bueno, pues ya llevan 10 años y lo que me decían es que era, bueno, pues que para de alguna forma empezar a que el trabajo aparezca de una forma consciente y que empiecen a tener ellos una mayor presencia de la que han tenido hasta ahora, pues esos 10 años por lo menos pues son los que tienen que pasar. Entonces espero que esto sea como el momento a partir del cual veamos a 100 litros de forma continuada en muchos trabajos y los podamos ver lo que realizan en contacto muy directo con aquello que nos rodea. Sin más, bueno, pues os dejo con 100 litros. Primeiro, quería agradecer a Carlos Quintáns, a Galería Vilaseco e a Icos de Rivera, bueno, un pouco por darnos a oportunidade de estar aquí con vos, non? E compartir as nosas cousas. Bueno, 100 litros é un estudio asentado no Milladoiro. Está composto por xente formada no campo do deseño do produto. Coñecémonos na Escola de Deseño Industrial de Ferrol, foi donde cadramos, compartimos proxectos, inquietudes, bueno, donde nos coñecemos ao final. Un pouco a rematar os estudios, pois decidimos empezar un camiño xuntos, non? Tomamos a decisión de empezar un proxecto novo, o que chamamos, pois eso, 100 litros metro cadrado. Como decía Carlos, xa levamos 10 anos, facemos ahora en breve. Bueno, ao largo destes 10 anos, pois tuvemos a oportunidade de desenvolver traballos en distintos eidos, non? No gráfico, no produto, nos espazos. Se ben, nós temos a teima esa de enfocar sempre o traballo desde a óptica, o pasado polo tamiz do deseño de produto, non? Que é o que coñecemos. Bueno, a hora de desenvolver estes traballos, pois certo é que teñen unha importante carga de transpiración, pero é innegable que tamén hai unha parte de inspiración detrás destes traballos. Pois esa inspiración é a que tenemos hoxe aquí por medio destas 12 miradas, estas 12 imaxes que, bueno, en algún momento da vida do estudio nos serviron de referencia ou de punto de partida para desenvolver os traballos que fixemos. Bueno, boa noite, eu chamome Ricardo e vou ser un pouco a persona que vai a explicar un pouco estas 12 imaxes, non? Bueno, agradecervos a todos por estar aquí. Bueno, esperamos estar á altura un pouco das vosas expectativas, non? A ver se somos quen. Bueno, vamos a comenzar. Son 12 obxectos, como dixo Xavier, vamos un pouco contar esta pequena historia, un pouco dos nosos referentes, pois a partir de 12 obxectos que como diseñadores de produto creemos que mellor nos representan. Entón, bueno, quixemos arrancar pois nun obxecto moi próximo, non? E con moita carga de país. Entón quixemos iniciar este repaso mediante un obxecto pertencente á artesanía tradicional popular, non? É dicir, cando decidimos un pouco dedicarnos a isto, pois a curiosidade, non? Levache un pouco a analizar e entender un pouco o mundo que che rodea os obxectos. Entón, o primeiro que analizas, pois son os obxectos máis próximos, non? Entón, como tal, pois sempre estuvemos bastante pendientes un pouco dese tipo de obxectos que recibimos da artesanía tradicional, non?
porque, bueno, creemos que reúnen pois unha serie de valores moi interesantes, non? Por exemplo, a adecuación ao uso, non? Son obxectos que son froito dunha evolución moi longa, entón, durante ese proceso foron sufrindo un proceso de axuste e de evolución hasta chegar a un momento realmente óptimo, non? É dicir, están pensados e producidos para solucionar determinadas cuestións funcionais e resolvenas, bueno, pero cunha eficiencia pois increíble, non? Despois, creemos que tamén son obxectos moi eficientes no sentido de que obteñen un rendemento altísimo partindo de uns elementos, de unhas materias primas moi rudimentarias, non? Moi elementales. Temos que pensar que, por exemplo, este cesto é un cesto construído con materiales super humildes, como unhas vergas de láminas de madeira, e a partir dun proceso, bueno, tamén de baixa tecnoloxía, pois consíguese pois un contedor que ten unhas prestacións realmente interesantes, non? É dicir, é lixeiro, é resistente, é biodegradable, non? Algo do que se fala últimamente moito no diseño, que debe ser responsable, que debe de cumplir unha serie de estándares de sostenibilidade. Entonces, creemos que se crea valor a partir de obxectos ou de materiais moi rudimentarios, non? É como cando pensamos en un cacharro de barro, e temos que pensar que partimos, o punto de partida é unha mancha de terra amasada cunha pouca auga, non? E a partir de aí, pois vamos conseguido pois unha serie de contenedores que teñen un rendemento, unha eficiencia pois moi alta, non? Entón, esa creación de valor pois a nós parecenos maravillosa, vamos, porque desde o punto de partida hasta o punto de chegada pois hai unha transformación moi interesante, non? Despois, en todos os obxectos un pouco pertencentes á artesanía popular tamén encontramos unha serie de atributos, non, relacionados coa sostenibilidade, non só medioambiental, senón tamén social e económica. É dicir, temos que pensar que normalmente as materias que se usan na artesanía tradicional son obtidas un pouco do entorno máis inmediato, entón non hai un consumo de enerxía en términos de desplazamento, as técnicas productivas son tamén de moi baixa tecnoloxía, tampouco hai un consumo de enerxía asociado á transformación desas materias. Despois, dende o punto de vista social e económico, pois están un pouco pensados, distribuídos e comercializados en un entorno tamén inmediato, entón contribúen a dinamizar un pouco o mercado local. Entón, bueno, creemos que son obxectos que sempre hai que estar un pouco pendentes deles porque sempre se poden aprender cousas moi interesantes, non? Bueno, a segunda mirada fai referencia, como non, falando de diseño industrial e vivindo neste país a Sargadelos, evidentemente. Eu creo que todo o mundo, aínda que non este vinculado co mundo do diseño, sabe que Sargadelos pois é unha referencia, non, en materia de diseño. Entón, xa de forma xenérica, despois máis, cando empezamos un pouco a movernos neste ámbito, pois sempre estuvemos unha especial atención, non, a todo o que xiraba en torno a Sargadelos, non? Máis que nada, pois, por diversas razóns, non? A primeira, quizá, é porque sempre entendemos que Sargadelos era un fenómeno poliédrico, por decirlo así, donde se respiraba vanguardia e diseño por todos os poros, vamos, é dicir, empezando por que teñen unha tipografía personal, bueno, que teñen un embalaxe super curioso, non, que resiste o paso do tempo moi ben, bueno, vemos que sigue sendo contemporáneo por todo o repertorio gráfico de ornamentación das pezas, evidentemente polas pezas en si mesmas, non, o produto, pois polos interiores da fábrica, non, é dicir, o equipamento industrial, creemos que ten unha carga de diseño importante, pois polos edificios, pola arquitectura, pois a planta circular, o Museo Carlos Maside, non, todo o que ten que ver con Fernández Albalat, bueno, en general creemos que é unha manifestación integral de deseño, non?
Despois, outra cuestión que sempre nos chamou moito a atención de Sargadelos pois é a capacidade que teñen os obxectos para contar historias, non? É dicir, sempre nos contan que os obxectos deben de ser o típico dito de la forma sigue la función, pero en Sargadelos creemos que un pouco todo trascende o funcional, realmente creemos que os cacharros de barro son unha excusa para contar historias, non? Entón a capacidade expresiva das pezas pois sí que nos parece moi interesante, non? É dicir, todo ten unha narrativa por atrás, todo conta unha historia e ao final todo redunda nese compromiso para investigar, para divulgar todas esas facetas da cultura un pouco tradicional, non? Despois tamén nos chama a atención a capacidade que tuvo para proxectarse, para chegar a un ámbito, digamos, internacional ou global, partindo dunha particularidades locales, non? É dicir, unha proxección global partindo de algo moi local, non? Entón, esa dicotomía sempre nos pareceu moi interesante e tamén en moitos aspectos nos fixo pensar de que era posible, non? Facer cousas importantes partindo de realidades e particularidades moi locales. Bueno, esta en concreto é unha imaxen pertencente á baixela portomarínica que está ornamentada con uns motivos que aparecían no dintel da igrexa de San Xoán de Portomarín. Bueno, esta outra imaxen fai un pouco referencia á capacidade de reinterpretar a tradición e xenerar a partir un pouco desa herdanza que recibimos obxectos totalmente contemporáneos, non? Entón, un pouco nos cambios tecnolóxicos constantes nos que vivimos é un pouco tamén derivado das inercias de consumo. Pois a raíz deso, moitos obxectos van quedando un pouco en desuso, pois por varios motivos, non? Un pode ser porque xa non cumplen a función, porque estaban pensados, ou porque apareceron outros obxectos sustitutivos que cumplen mellor a función. Poden ser múltiples, non? As razóns. Pero ás veces encontramos obxectos que por pequenos desaxustes que se foron producindo, ao mellor no contexto de uso ou por cuestións formais, ergonómicas ou que sea, quedaron en desuso e merece a pena e con pouco traballo poden ser reanimados, non? É dicir, un claro exemplo é o botijo. É dicir, o botijo ten un principio físico mediante o cal enfría a auga do interior con un simple mecanismo que é que non, é dicir, a porosidade da cerámica provoca que se filtre auga hacia fora e ao chegar á parte de fora a temperatura máis alta do exterior provoca a evaporación desa auga. Entón, para que se complete ese proceso de evaporación, o que fai a auga do exterior é restarlle enerxía á do interior para completar o proceso. Entón, esa resta de enerxía á auga do interior provoca que baixe a temperatura. Entón, pode chegar en cuestión de unha hora a baixar 10 grados a temperatura da auga do interior. Entón, ese é un principio físico que funciona sempre, antes e máis agora. Entón, creemos que, non é que o creamos nós, é que neste caso a xente que fixo o rediseño do botijo pensou ben, dixo, se este principio está vixente, por que quedou en desuso o botijo, non? Entón, seguramente analizarían un pouco o produto en si mesmo, chegarían a unhas conclusións posiblemente, supoño que, o botijo antes, ademais de enfriar, pois tiña tamén unha función de acumular auga, non? Entón, ao mellor esa función xa se perdeu, entón seguramente dixeron, se reducimos o tamaño, resulta unha peza máis esbelta, con unhas cualidades ergonómicas máis interesantes, e posiblemente podamos un pouco volverlo a poñer en funcionamento simplemente con unha serie de axustes, non? Entón, esta diapositiva un pouco ten a función de representar este tipo de obxectos que, mediante pequenos axustes, poden ser outra vez reanimados e postos en circulación, non? É un pouco, a nós sempre nos chamou a atención pois este tipo de exercicios de recollida e de posta outra vez en valor deste tipo de tecnoloxías rudimentarias, non? Este en concreto é
é unha reinterpretación do tradicional botijo de toda a vida. Bueno, chámase La Siesta, comercializo Gandía Blasco, e, bueno, os autores son Raqui Martínez, Alberto Martínez e Héctor Serrano. Decir tamén que é unha peza autónoma, falando outra vez da ecoloxía, de que non precisa estar enchufada para o proceso de enfriamento. Hai outros produtos sustitutivos, pero o que fan é conservar por máis tempo a temperatura da auga, pero, bueno, vai quencendo. Isto o que fai é enfriar. E, pola contra, se queremos enfriala, pois ten que haber un aporte de enerxía, ten que ser unha parte de eléctrico, etc. Co cal, este obxecto é fantástico. Bueno, a cuarta mirada está referida un pouco a tradicións artesanais, ou xa feita a transición á produción industrial, pero de outros lugares, non? Xa non tan locais. Esta en concreto refírese ao diseño escandinavo en xeral. É dicir, en concreto, este é un servicio de té, chamase Century, está diseñado por Tapio Wircala e, bueno, foi producido por unha fábrica de porcelanas alemana que se chama Rosenthal, non? Tapio Wircala era un diseñador finlandés, tiña como obsesión coñecer os materiais e as técnicas de producción, tanto artesanais como industrial, e un pouco defendía que os diseñadores se debían de despegar do tabuleiro de dibuixo, non? É dicir, que canto máis coñeces as propiedades dos materiais e coñeces un pouco as súas leis, en ese sentido, és capaz a traballar a favor desas leis, pois maior é a túa capacidade como creativo, non? E como enxeñeiro tamén de produto. Definíase como un obreiro de deseño, non? Neste sentido de que non era partidario de traballar a maior parte do tempo nunha mesa de traballo. E como linguaxe formal compartía con casi todos os diseñadores nórdicos esa visión ao mundo natural, non? É dicir, pretendían en todo momento acercar o mundo natural e o mundo artificial, non? É dicir, o mundo artificial no sentido de todo o que producía o home, non? Entón, crían que a perfección en términos de proporcións e de armonía, un pouco de valores estéticos en xerais, pois se podía encontrar nesas referencias á natureza, non? En general, sempre nos chamou moita atención o diseño escandinavo, non? Porque estaba moi basado en unha visión humanista e democrática do deseño, non? Que tiña por obxectivo mellorar a calidade da vida da comunidade en xeral, non? Son os principios que posiblemente teñan o seu orixe na formación religiosa luterana, non? Dos países escandinavos, bueno, que promulga a honestidade, a verdade, a razón, e de alguna forma, bueno, insiste en que a salvación ten que chegar a través un pouco de facer o ben para todos, non? Entón, bueno, un pouco esa formación levada ao deseño, pois temos como resultado un pouco esos principios xenéricos, non? Do deseño escandinavo. Outras cualidades do deseño escandinavo tamén é o de concebir o centro de todo, o fogar como centro de toda a actividade. Entón, se xuntamos un pouco esa concepción e o gusto polo deseño, temos como resultado pois fantásticas pezas un pouco de carácter doméstico, non? Tanto a nivel de mobiliario como a nivel de menaxe, non? Que un pouco tamén é un pouco unha cualidade que define a todo o deseño escandinavo. Outra das referencias para nós en particular e polo xeral para todos os deseñadores, pois é un pouco a cultura xaponesa, non? A ver, un pouco a historia do deseño industrial japonés recente pois está marcada pola Segunda Guerra Mundial. É dicir, unha vez rematada a Segunda Guerra Mundial, pois Xapón intenta reactivar a súa economía
faino a través de poñer en marcha outra vez a produción industrial. Entón, nun primeiro momento, o que intentaron foi fabricar, mediante man de obra barata que tiñan naquele momento, fabricar obxectos de consumo, pero basándose en obxectos europeos e obxectos americanos. Pero, bueno, chegou un momento no que o mercado se saturou dese tipo de obxectos, entón, bueno, chegaron á conclusión de que debían de generar, bueno, debían de empezar xa a diseñar e a generar un novo lenguaje particular e a producir. Entón, o que fixeron foi, nun primeiro momento, dedicarse á microtecnoloxía, o que no seu momento se chamou miniaturización da tecnoloxía. Nese momento naceu Sony, empezaron a producir pequenos obxectos eléctricos e domésticos. Entón, o que intentaban era comprimir no mínimo espacio posible a función. Entón, empezaron a facer radiotransistores, televisións portátiles, este tipo de obxectos pequenos. Entón, bueno, Sony tuvo unha repercusión moi grande, un éxito. Entón, detrás de Sony, empezaron a xurdir outras empresas como Nikon, Olympus, Sharp, e tamén outras do ámbito do automóvil. Entón, realmente crearon unha escuela do diseño moi interesante. Esta peza en concreto é dunha empresa bastante recente, do 1980, que se chama Muji a empresa, é un reproductor de CDs. O diseñador é Naoto Fukasawa. Resulta-nos moi interesante porque recolle tradición, pero tamén recolle esa modernidade da que falaba ahora, que a partir dos anos 50 para aquí, e un pouco recolle toda a filosofía do diseño xaponés. É dicir, o diseño xaponés resúmese en cinco ideas. Son un pouco complexas porque están enunciadas por eles, a verdad que son complexas de entender, pero, así, por resumirles dunha forma rápida, o bo diseño xaponés, según eles, de recoller simplicidade, sobriedade, trata de dotar os obxectos dunha sensibilidade humana, despoxándoa de prexuicios relixiosos e de todo aquilo que poida crear rechazo no usuario. Busca a perfección técnica e material, e a natureza tamén sempre aparece como un referente. Entonces, nós en xeral son obxectos, a cultura en xeral, os obxectos que produce esta visión de diseño sempre nos chamaron a atención. E, sobre todo, a relación que tamén mantén co diseño nórdico e despois, como veremos, tamén co diseño alemán, porque houve unha interacción a partir da Segunda Guerra Mundial entre Alemania, Xapón e os países nórdicos, que deron de sí unha riqueza neste ámbito moi interesante. Esta é unha silla do mesmo diseñador, que era o reproductor de CD de Naoto Fukasawa. É un pouco incluímola aquí porque, é un exercicio de fusión, un pouco do que estaba falando ahora mismo, das culturas, das diferentes culturas, que, aquí é bastante visible. É un diseñador xaponés, pero esta silla é, casi podemos afirmar que é unha reinterpretación dunha clásica dunha clásica silla nórdica dun diseñador danés, de Hans Wegner. Entón, claro, reconocemos en ela a tradición do mobiliario danés, pero pasada polo tamiz un pouco da escola xaponesa. É dicir, se vemos a de Hans Wegner é moi parecida, pero, sin embargo, ten unha riqueza formal, unha organicidade que, identifícala máis xa co diseño danés. E esta, hai unha alteración un pouco das proporcións e un pouco das seccións das patas e de algunhas pezas, que é moi sutil, pero de alguma forma vincula ca escola máis xaponesa. Esta é unha silla producida por unha empresa xaponesa, Maruni Wood Industry, e traballa baixo o concepto de artesanía industrializada. É dicir, ten moi presente os orixes
un pouco da cultura xaponesa, de todo o que ten que ver ca artesanía, con toda esta vinculación ca sostenibilidade, todo este compromiso co medio ambiente, pero realmente traballa con as tecnoloxías super sofisticadas, non? De feito, hai algún vídeo por aí por internet vendo como se produce esta silla, espectacular, vamos, tecnoloxía. Entón, isto realmente era, pois, a intención desta foto era expresar a fusión ao final entre as diferentes culturas, ese mestizaxe, non? É dicir, hoxe en día nadie fai un diseño que emerxa, non, de unha determinada corriente, senón que todos temos influencias un pouco de todos os lados, e tamén é complicado saber o origen dos produtos, non? Bueno, este home chamase Enzo Mari, ele comentaba nunha entrevista que chegou un momento no que se cansou de recibir encargos absurdos, no que a xente lle encargaba produtos opulentos, extravagantes, e que para nada tiñan que ver ca beleza dos obxectos que ele consideraba que estaba na adaptación ao uso, na funcionalidade. Aí era onde ele entende que estaba a verdadeira esencia dun bo obxecto. Entón chegou un momento no que reaccionou dunha forma así un pouco rebelde e editou un pequeno catálogo que, isto foi no 1974, e chamoulle como manual de autoproiettazione, en italiano, que viña sendo un manual de autoconstrucción. Entón aí o que incluía eran esquemas de fabricación de aproximadamente 20 modelos de mobiliario para que o propio usuario os poidera fabricar. Entón o que estaba aportando era realmente unha ferramenta para que o usuario tivera unha interacción ca peza, non solamente a nivel de uso, senón tamén a nivel de fabricación, o cal, de alguna forma, tamén reforzaba os lazos que poidera ter o usuario con esa peza, que iba máis alá do uso, senón o feito de tela creada por el mismo. Entón, no seu momento, foi considerado por os compañeiros do gremio casi como unha especie de fascista do deseño, no sentido de que un diseñador debe de intentar facilitar a vida aos usuarios dos produtos que deseña, según eles o que estaba forzándoos a traballar máis, pero el cun bo criterio, creemos, pois fixo isto case a modo de denuncia, abreu un pouco o camiño do que despois se deu en chamar deseño social e outro tipo de movimentos, pero nós incluímoslo aquí porque creemos que foi o pioneiro nese sentido, e tamén en reclamar para os obxectos outros valores que non sean únicamente os formais, senón que cando un obxecto cumple ben a súa función, igual debe ter sido en conta máis alá da apariencia física. É un vicio no que hoxe vivimos, no que o deseño simplemente se analice do punto de vista formal e da diferenciación, pois este home reclamaba para os obxectos a bondade de se cumplían a súa función. É dicir, cando hoxe nas escolas de diseño se di que un bo deseño debe ser diferenciador e debe de alguna forma diferenciar ao seu usuario, este home no seu momento reclamaba todo o contrario. Este tipo de muebles ainda hoxe se poden descargar dunha web, dunha marca que se chama Artek, que é unha empresa finlandesa de mobiliario que foi fundada por Alvar Aalto no seu momento, e ainda hoxe se poden descargar e fabricar, vamos. Este home foi o pioneiro que hoxe se conoce como do it yourself, non? Ao final Sí, é verdade, todo o que hoxe se fala no mundo maker, do que se está falando tanto, ao final tampouco se inventou casi nada novo, non? Xa houve outra xente que antes falou desto e merece a pena ser coñecida, non?
Bueno, esta imaxe corresponde a unha lámpara do 1962 da marca Flos e foi deseñada polos irmáns Castiglioni, non? É dicir, no momento plantexaron como unha especie de enredo que supoñía xuntar partes de obxectos que xa estaban en desuso e construir un novo obxecto, non? De feito, a lámpara chamase Toyo, que, tamén é un enredo da palabra toy, que en inglés, quere decir xoguete, pero, estuveron deformando, xogando con ela, e por iso ten ese nome deformado, non? Eu creo que no primeiro momento os irmáns Castiglioni tampouco tuveron a intención de convertir isto nunha línea de traballo permanente, nin moito menos, hasta creo que foi unha experiencia un pouco casi, de broma, non? Pero é verdade que, pasado un tempo, hai xente que convirteu en esta metodoloxía de traballo pois a súa forma de traballar casi diaria, non? Por moitos motivos, non? Sobre todo por unha cuestión de sostenibilidade medioambiental, non? É dicir, coller elementos materiais que xa están en desuso, xuntalos e generar un produto novo, pois ao final é un proceso de creación de valor, non? De partimos de algo que ten un valor residual prácticamente, ao final temos un obxecto que si ten un valor, non? É dicir, hai xente traballando en esa liña de forma bastante importante, é dicir, colectivos como Basurama pois están traballando, facendo cousas moi interesantes, vamos. É dicir, nós tamén traemos isto aquí porque tamén nos gusta facer este tipo de traballos de deseño encontrado, non? Chamamos de deseño encontrado un pouco como referencia aos ready-mates dadaístas, non? Que tamén se autodefinían como arte encontrado, e tamén nos sentimos moi a gusto facendo este tipo de obxectos, non? Ten un proceso un pouco atípico de traballo, é dicir, mentres que o normal, non? O máis habitual é pensar en algo, deseñalo e despois producilo. Aquí pensas en algo e despois tampouco acabas de definir hasta o último, senón que, traballas sobre unhas pautas un pouco xerais e despois buscas obxectos ou componentes que de alguma forma estén producidos e solucionen as necesidades que ti tes nese obxecto, non? Entón é un camiño un pouco atípico. O resultado normalmente son obxectos con moita personalidade, moita presencia, porque, claro, está aí un pouco a procedencia do obxecto anterior, xuntas aí un pouco diferentes diferentes procedencias, son obxectos con bastante personalidade, non? Pero resultan agradecidos, non? É dicir, tamén dicir disto que o reciclaxe ben feito non é ningún delito, non? Neste sentido, é dicir, isto, pois ao mellor calquera día vémoslo nalgún periódico chamándolle chapuza gallega, é dicir, como dicía Munari, como dicía Enzo Mari, un obxecto que cumple ben a súa función, pois, pode estar tan ben como outro comercializado, pensado, é dicir, non o feito de chegar a unha solución a partir de componentes en desuso ten que dar de si un mal obxecto, non? Entón, pois nese sentido queremos un pouco dicir que isto é un formato de traballo válido, vamos. E queiramos recoñecelo ou non, pois neste país temos como se levarán os xenes esa capacidade de reciclar, non? De reutilizar, darlle segunda vida aos obxectos. Esta imaxe corresponde a un sistema de estantería, en concreto o 606 Universal, que está comercializado pola empresa Bitsoe, e é dun diseñador alemán de Dieter Rams. Bitsoe é unha empresa inglesa que comercializa mobiliario, en concreto únicamente comercializa 3 produtos que son os 3 de Dieter Rams,
Entón, bueno, iso dá un pouco idea da repercusión que ten este home un pouco no mundo do diseño, non? É dicir, Dieter Rams empeza a traballar con Braun na posguerra. Un pouco Alemania ten un proceso tamén de reactivación da industria parecido ao que tuvo Xapón, non? Entón, a partir un pouco dos anos 50, 60, pois entranse un pouco as pautas do que naquele momento se chamou a gute form, non? Que é a boa forma. E de alguma forma tamén naquele momento pois se instauran un pouco o bo facer no deseño que hoxe conhecemos hoxe en día, non? É dicir, todo o relativo aos aparatos electrodomésticos un pouco de consumo pois teñen un pouco o seu fundamento formal e de uso un pouco naquela época, non? É dicir, Braun foi a primeira empresa que creou un código formal para os seus produtos. Todos os produtos eran blancos ou grises, un pouco por un principio de neutralidade e de usabilidade. Únicamente tiña algunha nota de color nos mandos, que estaban coidosamente colocados en sitios estratégicos para que cumpliran unha correcta usabilidade. Entón, realmente foron unha revolución, non? No mundo do diseño, non? É dicir, foi un pouco cando se empezou a falar do funcionalismo e do pragmatismo levado un pouco ao deseño de produto, e tuvo unha gran repercusión. Entón, é dicir, ditos como o menos es máis, por Dieter Rams foron un pouco revisados. El defendía de que o menos es máis no seu momento estuvo ben, pero, bueno, como que se quedou un pouco obsoleto, non? Entón, el defendía o menos, pero mellor executado, non? É dicir, menos es máis, ao mellor tamén nos pode, se o interpretamos nun mal sentido, tamén nos pode levar a crear obxectos pobres, xa que vamos restando e perdemos un montón de matices que fan que un obxecto pois teña unha certa riqueza, non? Entón, bueno, el facía un pouco ese axuste, non? Incluso tiña unha expresión moi del que falaba de que a perfección non se alcanza sumando a un obxecto elementos, senón que sacada cando un obxecto non se pode sacar nada máis, non? Entón aí realmente está o punto de perfección, non? Bueno, despois tamén un pouco a partir, é dicir, ele botou 30 anos traballando na Braun hasta o ano 98, e un pouco a súa herencia ainda perdura, non? En diseñadores actuales, non? El nomeaba un pouco a Jonathan Ive de Apple, un pouco como o seu sucesor, e recoñecía no seu traballo pois os postulados un pouco que na gute form un pouco se formularon. Bueno, tamén falaba de Jasper Morrison, algunha cousa que fixera para Roventa, non? Realmente foi unha persona que, bueno, foi unha referencia para todo o mundo no campo do diseño. Bueno, ahora quedanos un bloque de 3 imaxes e un pouco decidimos dedicala a cousas que están pasando a día de hoxe, que estamos vendo, que nós estamos un pouco observando con curiosidade, que nos parecen interesantes, pero que estamos vivindo tan en tempo real que, bueno, tampouco sabemos un pouco o que vai a dar de sí, non? Pero é un pouco que nos está chamando a atención a día de hoxe, non? Entón, a primeira imaxe corresponde a un abridor de botellas. Está deseñado por un rapaz de León, Óscar Díaz. Os tres son xente que ten aproximadamente a mesma idade que nós. Por iso, de alguna forma, tamén, bueno, estamos un pouco máis pendentes do que fan, e un pouco como se moven, porque son un pouco para nós a referencia tamén. Entón, este rapaz, un pouco traemos aquí esta imaxe porque representa un pouco as novas formas de entender a profesión e desenvolvela no día de hoxe. A raíz de internet, digamos que todo se transformou, non? A vida en xeral, pero a profesión de deseñador quizá o mellor máis que outras, non? Entón, pasou de ser un profesional que deseñaba para despois
pois chegaron a un acordo con unha empresa, venderlle esa idea, que esa empresa a producira e a comercializara, a buscar outras alternativas e chegar ao que hoxe se entende por autoproducción, non? É dicir, hoxe en día hai moitos diseñadores que controlan eles toda a cadena, dentro do deseño, a producción, hasta a comercialización. Entón, este é un exemplo, este rapaz. É dicir, el deseña, busca, ou ben produce el mismo, ou subcontrata a produción, pero controla o proceso e despois comercializa. É dicir, isto é posible porque, bueno, Internet donos unha ferramenta moi potente para determinadas funcións, non, ligadas un pouco a isto. É dicir, unha é, por exemplo, a capacidade para encontrar financiación por canales alternativos aos convencionais. É dicir, todo o tema de crowdfunding, pois, de alguna forma, ofrece unha posibilidade para solventar este problema que antes pois, non era tan sinxelo, non? Esta é unha lámpara, chamase Press, é do estudio Nendo, está deseñada para Lasbit, non? Nendo é un estudio xaponés creado por un rapaz da nosa edad, Oki Sato. En 2002 xa montou o seu primeiro estudio en Tokio, en 2005 abriu un en Milán e, bueno, tuvo así como unha evolución así exponencial, non? En este momento eu creo que casi se pode decir que é un pouco o estudio de referencia a nivel mundial. É unha xente que seguimos bastante de preto, non? É dicir, tamén porque ten unha referencia moi marcada ao deseño xaponés tradicional, recolle un pouco toda esa sensibilidade, esa sabiduría, esa conexión ca natureza, pois tamén nos chama máis a atención. Todos os seus produtos teñen un mensaxe, non? Teñen unha narrativa detrás. Eu cando vexo moitas veces pezas de Nendo, pois sáleme unha sonrisa, non? Ten ese toque provocador que nunca pasa desapercibido. Sin embargo, son dunha extrema sencillez, non? Vemos aquí que iso é un tubo de vidrio que está aplastado, pero, bueno, detrás desa sencillez vemos que hai traballo e hai un desarrollo importante, non? É dicir, eso podía ser simple se solamente tuvera un casquillo por aí no medio, non? Pero vemos que o casquillo, pois, está, bueno, rematado en forma de cuña para ter un axuste perfecto. Bueno, son pezas cunha poética bastante particular. Bueno, e para rematar queríamos facelo tamén con algo do país, xa que empezamos tamén con algo do país. Este é un sistema de estantería de Tomás Alonso para IKEA. Bueno, Tomás Alonso en xeral, o seu traballo parecenos espectacular, entón quixemos rematar un pouco con ele, non? Tomás Alonso ten tamén unha historia na que nos, bueno, por edad, na que nos vemos reflexado. É un pouco a nosa esperanza, non? De que teñamos un día a sorte que tuvo el. Bueno, el naceu en Vigo, pero despois formouse nos Estados Unidos, posteriormente en Londres, montou o seu estudio en Londres, despois formou un colectivo cunha serie de diseñadores, un pouco por esa necesidade de visualizar o seu traballo, e como colectivo iso facíano dunha forma máis fácil, e tamén para compartir instalacións. E, bueno, pouco a pouco foise facendo un oco no panorama internacional do diseño, e hoxe en día, bueno, creemos que tamén é un dos, non sei, 5 ou mellores estudios de referencia a nivel internacional, non? É dicir, el pertence un pouco a unha corriente de deseño que lle chaman slow design, que é diseño pausado. Nace un pouco como contracorriente a unha tendencia máis xenérica, non? Que podemos chamar fast, non? Que dentro dela está un pouco fast food, todo vai rápido a correr, un pouco a corriente contraria. A slow, pois, pretende que todo se faga dunha forma tranquila. O slow design, en concreto, pois un pouco incide na necesidade de deseñar pezas moi sencillas, formalmente, basadas na funcionalidade. O valor está, como sempre, na funcionalidade desas pezas, e que, ademais, recollan
pois esa sensibilidade co medio ambiente, non? En términos eso de sostenibilidade, tanto medioambiental como social. El personalmente, as súas pezas sempre son a nivel formal moi sintéticas, moi depuradas, e xoga moito a facer contrastes, tanto de materiais como de texturas, como de color, que son habituais os exercicios de contraste entre metal e madeira. En xeral, todo ten unha elegancia, unha pureza que a verdad que nos gusta moito, non? É dicir, os seus deseños sempre inciden en reducir, comprimir as pezas, en reducir o espacio ocupado, é dicir, sempre xoga con fórmulas plegables, apilables, ten ese aire urbano, non, de aproveitamento do espacio, porque, bueno, o espacio no mundo urbano, digamos, é máis apreciado, ao mellor que no mundo rural, entón ten ese carácter urbano, o seu traballo. Entón, bueno, o que trouxemos aquí foi este sistema de estantería, que de tan elemental que é, pois, parecenos brutal, non? É dicir, é unha sinxela caixa a que lle elimina 3 caras, e sustitúe por esta pequena estructuriña de metal. Entón, ese pequeno xesto tan, parece que casi inocente, pois o que consegue é que non se duplique material cando se apila, e que incluso poida funcionar como asento ou como mesa. Entón, esa sencillez que resolve os traballos realmente parecenos admirable, non? Hoxe en día, pois é un dos diseñadores dos que estamos un pouco máis pendentes, non? Tuvemos oportunidade de coñecelo personalmente na Fundación Luis Seoane fai cousa dun ano, e, bueno, se antes o admiramos, unha vez que o coñecemos incluso máis, non? Porque personalmente é unha persona moi próxima, moi sencilla, e que nos gustou moito conocer. É que vai estar aquí en breve, entonces xa sabedes, non? Sí. Se tendes a oportunidade de vir a escoitalo, realmente é un placer, sí. Cando falábamos antes tamén do traballo que tiñan os irmáns Castiglioni, non? Pois un dos posibles herdeiros dese traballo pois sexa este home na maneira que ten de entender tamén os produtos, non? Pois vamos a tomar algo.